Mulleres en Acción amosou a súa repulsa polo crime machista de Marisol. Foi presuntamente asasinada pola súa parella. Os dous corpos apareceron calcinados nun coche en Campo Lameiro. Dende a tarde de onte hai un nome máis inscrito na columna das vidas fendidas de Ribeira. Mulleres en Acción saíu á rúa para recordar a Marisol C., presuntamente asasinada pola súa parella, Ramón, logo de ser calcinada no coche. Tiña dúas condenas por maltrato, aínda que se está a investigar se se trata dun crime machista ou dun suicidio. Mulleres en Acción convocou onte unha concentración para expresar a súa indignación e exixir que se tomen medidas. O asasinato produciuse despois de anos de denuncias e de maltratos por parte do agresor, tanto a súa anterior parella como a Marisol, que figuraba no sistema Biogen con risco alto e da que tiña unha orde de afastamento que estaba vixente. En 2021, a raíz dunha grave agresión, o autor dos feitos foi condenado a 23 meses de prisión e impúxoselle a orde de afastamento. Non entrou, sen embargo, en prisión, a pesar de que xa tivera unha condena previa por outra agresión machista á súa anterior parella. O subdelegado do Goberno en Pontevedra, Abel Losada, confirmou onte que Marisol estaba no sistema Biogen cunha clasificación de risco alto. E apuntou tamén que neste caso seguíronse os protocolos, que se fixo todo para protexela, que a actuación da Garda Civil foi impecable e que non se pode protexer a quen non quere ser protexida. Que clase de protocolos son estes que, funcionando perfectamente, levan á morte dunha persoa? De verdade podemos dicir que non fallou nada, señora Abel Losada? Como pode ser que digamos que todo funcionou cando hai unha orden de afastamento que non se estaba cumprindo? Acaso o quebrantamento desa orde non é un delito? Que se fixo ante ese delito? Mirar cara a outro lado? Fallan os protocolos e falla o sistema cando se deixa unha víctima nas mans do seu agresor, cando non se lle ofrece asistencia, auxilio, axuda psicolóxica e mesmo unha solución habitacional que lle permitirá afastarse del. Afirmouse no acto que xa é hora de tomarse a problemática da violencia machista coa seriedade que merece. Dándolle prioridade política efectiva, poñendo os recursos humanos e materiais que se precisan e impulsando medidas serias, reais e efectivas, xa que se trata, hoxe por hoxe, dun dos principais problemas da nosa sociedade. Non podemos, nin queremos, asumir os asasinatos machistas como algo cotiá, non á vista das cifras de mulleres asasinadas tanto na nosa comunidade autónoma como no Estado. Na lectura do manifesto apuntouse que se está a poñer o foco sobre as mulleres, algo inaceptable. De que sexan elas quen teñan que actuar, aínda que non teñan forzas para facelo. Sumamos a nosa voz a do colectivo feminista As Moiras, de Moraña, na súa denuncia en relación a que o goberno local do Partido Popular de Moraña teña decretado o mesmo loito oficial para a vítima e para o agresor e presunto autor deste crime machista, equiparando así unha morte con outra, poñendo no mesmo nivel a maltratada e o seu maltratador. Xa que deste xeito, unha institución pública, en vez de garantir a loita pola eliminación da violencia machista, está invisibilizando a vítima. O acto rematou poñendo os nomes das últimas mulleres asasinadas por violencia machista e os seus agresores na columna das vidas fendidas da Praza do Concello de Ribeira.